Ponteatro no Teatro Principal e a Tempada de Teatro no Pazo da Cultura son as dúas propostas de artes escénicas para os meses de outubro, novembro e decembro en Pontevedra. Sabemos que o público de Pontevedra é un público que ven moi educado en teatro, porque hai que recordar que moitas das persoas que van ao teatro pasaron por Domingos do Principal, un proxecto de teatro que leva 20 anos na cidade e que xa teñe unha mirada teatral moi educada, non? Entón, por iso, o teatro adoita ser unha das actividades culturales máis abrazadas por o público pontevedrés e esperamos que siga sendo así. Ponteatro contará con 4 funcións os xoves 4 e 18 de outubro, 15 de novembro e 20 de decembro, ás 9 da noite, e 2 funcións de venres golfos, ás 23:59 horas, o 26 de outubro e o 2 de novembro. Entre as obras, fundamentalmente galegas, destacan Elisa e Marcela, que repite por ter sido un éxito en pases anteriores, e Invisibles, que centrou o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres no 2017. A través dun xogo ca imaxe do cartel, os afeccionados ao teatro poderánse facer con entradas gratuitas. Ponteatro sempre utilizamos unha cartelería con un grabado enigmático. E este grabado, a través das redes sociais, convidamos a xente que descubra que cadro hai aquí e quen está aquí. E entre as persoas que coñecen este grabado, pois se sortean entradas de teatro. En canto á tempada de teatro, o Pazo da Cultura acollerá unha obra para adultos, Burundanga, e 4 funcións para público familiar, que incluirán teatro, cas obras El apartamento e La gallina de los huevos de oro, danza co espectáculo Acari e circo co espectáculo Pista 4. As entradas poderánse adquirir a través da plataforma Tiquetea, na billeteira central da Casa da Luz ou nas billeteiras do Teatro e do Pazo o mesmo día do espectáculo.